Os que teñan nenos pequenos na casa seguro que lles soan estes nomes. Levan xa anos estando entre os que máis se lles poñen os bebés e foron os que tiveron máis éxito o ano pasado en Galicia. Para a nena, o máis utilizado foi Sofía, seguido de Vega e tamén de Noa. E para neno quedou en primeiro lugar Mateo, igual que o ano anterior, seguido de Martín e de Leo. Na lista de 50 nomes que publica o Instituto Galego de Estatística tamén chama a atención da volta de clásicos como Carmen ou Manuel. Pero él é Manu, sen el, pontevedrés de 16 meses. O avó e o bisavó sí que se chamaban Manuel. Porque a miña filla creo que lle gustaba moito Manu Chao, o cantante. Penso que ven por aí. Dalá, de fora, veñen cada vez máis nomes. Esta futura estrela chegounos dende Cuba. El bebé se llama Emiliano y le puse Emiliano porque estaba viendo una telenovela y el protagonista se llamaba así y pues me gustó el nombre. ¿Qué, vas a salir en la tele? Ay, mi madre, qué guay. Sofía e Mateo foron os nomes máis postos en Galicia, pero hoxe hai de todo no recreo. Eu de neno, no cole en xeral diría Martín, de neno. Na miña clase vou falar agora en particular, é un nome un pouquiño máis moderno, por así decirlo. Teño un neno e unha nena que se chaman igual. É Noa, pero Noa acabado en H. Van empezando a poñer nomes, algúns, os de aquí, máis clásicos. Carmen, Manuel, Blanca, nomes así máis de toda a vida. Aquí temos outra Noa, sen H, tamén unha Natalia e un Niam. Esta familia leva o N grabado na pel. Porque me gustan los nombres con N, como ya verás, los tres tienen N. Y porque me gusta el nombre de Liam, y como que tenía que ser con N, pues se lo puse con N. E un nome significa moito? Por sorte, ás veces, sí.